Ola, douche a benvida a Xadrez 64, a canle onde atoparás xadrez a todos os niveis en galego. Ola, hoxe imos ver finais de rei e peón contra rei. Se vos lembrades, no último vídeo miramos diferentes finais como rei e dama contra rei e torre contra rei e dous bispos contra rei. Pois para chegar a moitos dos finais básicos, a maior parte das veces o que facemos é gañar un final de reis e peóns. E para estudar os finais de reis e peóns, o primeiro paso é estudar un rei cun peón contra rei. Preguntaredes, vale, este final gañase sempre? Son sempre tabuas? Pois depende da posición dos reis, vai gañarse ou van conseguirse as tabuas por parte do bando que defende. Imos ver o concepto de cadrado, imos ver o concepto de oposición e imos ver o concepto de casas clave e tamén o de oposición a distancia. Primeiramente veremos un dos máis básicos, que é o do cadrado, que non é preciso coñecelo, pero é moi simple e aforra moitísimo tempo para calcular unha variante. Por exemplo, B4. As brancas lanzan o seu peón para tentar coroar e o rei negro ten que vir a impedilo. A miña pregunta é: o peón branco chega realmente a coroar ou o rei negro é capaz de impedilo antes de que alcance a última fila? Pois para isto podemos ben contar así, mentalmente, lóxicamente, e veremos que unha vez as brancas chegan, as negras logran capturar o peón, sustiñas, por un tempo. Pero non é necesario facer o cálculo mental de rei, peón. Cheguei a coñecer o caso bastante embarazoso de certos xogadores xa bastante experimentados de contar co dedo a ver se chega ou non chega. Non, nada diso foi falta. Simplemente hai que coñecer a regra do cadrado. Consiste no seguinte: facemos mentalmente unha liña diagonal cara á última fila dende onde está o noso peón. E a partir de aí construímos un cadrado. Se o rei defensor entra nese cadrado no momento en que lle toca xogar, como por exemplo o rei F4 entra no cadrado, está dentro do cadrado, a posición son tabuas, porque o rei sí que chega. Non ten nada máis esta regra. Evidentemente, tamén neste lado, se o rei chega a unha destas casas tamén son tabuas, pero tampouco é moi necesario. Importante, cando esteamos calculando isto e calculemos, por exemplo, o rei acaba de mover aquí a G3 e xogan as brancas. Para calcular, unha vez xogamos rei aquí, se imos parar o peón ou non hai que facer o cálculo como unha casa máis adiante, porque o peón na casa de saída, como sabedes, pode mover dúas ou unha. Por tanto, se está na casa de saída, o cadrado adiántase unha máis, porque corre máis rápido ao principio. Concepto de oposición. Este é un dos conceptos máis universais nos finais de reis, e consiste en colocar o noso rei en fronte do rei rival a dúas casas, porque lóxicamente na casa xusto ao lado non pode estar porque se estarían atacando, e como sabedes, o rei non pode estar nunha casa que quede baixo ataque de outra peza. Por tanto, non podería estar aquí, pero si podemos facer oposición a dúas casas do inimigo. Rei D4, gaña a posición. Este final gañase? Sí se gaña. A técnica para gañar un final de rei e peón contra rei consiste en que o rei que acompaña o peón pase por diante e lle gaña espacio
o rei que defende para conseguir facer unha especie de alfombra da alfombra vermella pola que pase o peón. Entón, ao gañar a posición, as negras vense forzadas a mover. E, unha vez se aparta, o rei branco pasa. E xa está controlando 3 casas para que o peón poida avanzar. Pero ainda non nos precipitemos. O rei negro volve a D7. Se avanzase por E5, simplemente poderíamos nos seguir avanzando e o rei quedaría completamente descolgado. Por tanto, rei D7 e rei D5. O rei branco continúa gañando espazo. Non hai que precipitarse a avanzar o peón, senón que primeiro hai que mellorar a posición do noso rei o máximo posible. O rei negro perde un tempo, vese obrigado a apartarse, e as brancas de novo gañan máis espazo aínda. E agora xa o peón ten todo isto para avanzar, xa podería chegar ata a séptima fila. O rei negro de novo non pode volver a 6 polo que vimos antes, porque non fai nada, porque o rei blanco xa está controlando ese espazo, senón que continúa poñéndose diante do peón e tenta defender. As brancas volven gañar a posición e xa van avanzando o seu peón ata que finalmente rematan de gañar todo o espazo posible e conseguen correr o peón. Se na posición inicial non pasasen co rei, senón que avanzasen directamente o peón, automáticamente isto son táboas. Porque as negras aguantan co seu rei, obrigando as brancas sempre a avanzar o peón. Se o rei aquí retrocede, isto sí que se volve a gañar porque o rei volve a pasar e gaña a posición. E vai conseguir gañar máis espazo ou ben por E6 ou ben por C6. Pero o rei negro aguanta para forzar as brancas a mover o peón. E continúa aguantando, forza as brancas a mover o peón. E aquí esta xogada é única. Rei 8 perde porque as brancas gañan a oposición e obrigan ao rei negro a desprazarse. E agora as brancas van coroar. Pero nesta posición, rei D8 fai táboas. Rei C8 tampouco, porque, outra vez, as brancas apartan o rei rival. Por que digo que rei D8 fai táboas? Porque cando as brancas avancen o seu rei, as negras van gañar a oposición. Desta vez o peón avanza con xaque. E cando o rei se pon diante, as brancas decátanse de que ou ben apartan o seu rei e deixan as negras capturar o peón, ou ben manteñen o rei defendendo o peón, pero táboas por afogado. O rei negro non pode mover. Resumo. Para gañar hai que levar o rei por diante do peón e hai que ir gañando a posición. En cambio, se son as negras as que gañan a oposición, ao final son táboas. Porque se aquí lles tocase xogar a elas, terían que apartar o rei. E entón, dependendo de onde fosen, as brancas gañarían espazo ben por un lado ben polo outro, non? Como vimos antes. Pero como lles toca xogar as brancas, teñen que apartar o seu rei. E as negras continúan mantendo a posición para forzar a que nun momento as brancas avancen o seu peón e volvan ser táboas como vimos antes. Exercicio. Nesta posición xogan as brancas. Gañan ou son táboas? Recomendo vos que fagades este exercicio, que lle deades unha pensada. Podedes poñer as pezas nun tabuleiro ou podedes facelo de cabeza, como prefirades. E que despois me comentedes nos comentarios se fostes capaces ou se tivestes problemas. Tamén quero poñervos este outro exercicio sobre reis e peóns e oposición. Tamén gustaríame que o resolvésedes e que me poñades a solución nos comentarios.
E agora imos co peón de torre. O peón de torre non é como o resto de peóns. Por qué? Porque se o peón estivese nunha columna como a columna C, ou a columna D, a columna E, a columna F, ou B, ou G, calquera columna distinta da torre, ten máis espazo, ten columnas adxacentes. Pero en cambio, por exemplo, en D3 ten tanto C como E. Pero se o peón é de torre, como en H ou como en A, só ten unha columna de esquerda, no caso de H, ou unha columna de dereita no caso de A. E iso que vai provocar é que, aínda que as negras vayan para atrás e se manteñan na última fila, as brancas sí poden gañar a posición. Este final técnicamente gañaríase, pero como o peón é de torre, as negras non poden apartar o rei cara a columna I, porque non existe ninguna columna I. Entón esta posición serían tabuas, que son tabuas porque ou abandonamos a defensa do peón ou non lo comen. E se en lugar de rei G6 facemos rei H6, se existise, o sea, aquí hai A7, B7, C7, D7, E7, F7, G7, H7. Se existise I7, que non existe, xusto a dereita do peón branco, o rei negro tería que moverse e as brancas avanzarían co seu rei e coroarían. Pero como o peón é de torre, o rei negro non ten suficiente espazo e a posición son tabuas por afogado. Rei H6 sería afogado se lle tocase xogar as brancas, como aquí, ou neste caso H7 é afogado. Un exercicio. Aquí xogan as brancas. Co rei negro en C6 e o rei branco en E4, xogando as brancas, ao final son tabuas ou se gaña? Como vos dixen, se o rei se coloca diante do peón, ao final son tabuas facilmente, non? Porque as brancas non poden desaloxalo. Pero que pasa se o rei está lonxe? Onde ten que chegar o rei para que sexan tabuas? Casas clave. As casas clave son unhas casas nas que ten que ocupar o rei do bando forte para gañar, e que ten que ocupar o rei, e que ten que evitar que ocupe o rei do bando forte o bando débil para que o peón coroe. Entón as brancas van ter que buscar chegar a estas casas para poder coroar o peón, e as negras van ter que evitar que as brancas cheguen ali. Entón rei D3, rei E4 e rei E5. As brancas buscan chegar a E6, porque se chegan a 6 o peón vai coroar sempre. Pero as negras buscan evitalo con rei D7. E que pasa? Oposición. O que pasa ca oposición é que como os reis están enfrontados e un vai ter que mover, o outro vai ocupar unha das tres casas clave. Contra rei E7, rei C6, e contra rei C7, rei E6. E o peón coroa, como vimos ao principio. Neste caso as casas claves son C5, D5 e E5. Entón as brancas xogan rei C3, e aquí este é un exercicio que vos propoño que paredes o vídeo e que tentedes facer tabuas aquí con negras. Vou vos dicir agora como é. Se as negras intentan rei C6 para chegar rapidamente ao centro, as brancas aquí gañan a posición. E ao gañar a posición, as negras van ter que desplazarse e o rei branco vai ocupar as casas clave. Por tanto, as negras non poden ir tan rapidamente, senón que teñen que usar un concepto chamado oposición a distancia, que significa, en lugar de estar oposición a dúas casas, estás a 4. Co cal,
o que se busca é opoñerse, o sea, conseguir a oposición unha vez que o rei rival avance. Por eso se chama oposición a distancia, porque o que se busca é lograr a oposición despois. E con rei c7, cando o rei branco avanza, lógrase a oposición. Hai un hai un usuario mirando o estudo, non sei quen será, esperemos que aprenda. Entón, cando o rei branco avanza, o rei negro tamén, e aquí gaña a posición. E ao gañar a oposición, as brancas vense obrigadas a xogar, e as negras conseguen evitar que as brancas controlen as casas clave, e forzanas a avanzar o peón, e co peón por diante, como xa sabedes, non se pode gañar ao final. Por iso rei c7 é unha xogada moi forte que consegue a posición a distancia. Se rei c4, rei c6, e se rei d4, rei d6. O caso do peón en quinta fila é diferente. Aí, pois en sexta, segundo, vou cambialo. E aquí. Quinta. O caso do peón en quinta fila é distinto. As casas xa non están dúas por diante, porque se o peón está en c3, vou poñer en azul para que sexa distinto, as casas serían estas. E se o peón está en g4, as casas serían estas, non? Pero cando o peón está en quinta fila, as casas son as que están directamente diante. Entón rei e6 xa gaña directamente. Non importa onde este o rei negro nesta posición, pode estar onde queira. Poden xogar as negras ou poden xogar as brancas. Este final sempre se gaña porque o rei branco está nas casas clave. Rei e8, rei d6 e d7. E as brancas desaloxan o rei negro. Por que este final sempre se gaña? Porque cando as brancas, se as brancas, vou quitar aquí este un segundo, se o rei branco chegase a d6, cando o rei negro se apartase, xa conseguiría poder avanzar o peón. É dicir, se o rei branco gaña a posición, vai conseguir, ven por aquí, crear esta alfombra que vos dixen antes para que o peón poida pasar. Pero tampouco pasa nada, porque o rei branco non consiga a posición. Porque unha vez chega a 6, o peón avanza e continuamos en oposición. E desaloxamos o rei. E propóñovos o último exercicio xa. Xogan as brancas e que pasa aquí? Gañan ou non se gaña este final? Son tabuas? Conseguirán as negras defenderse? Conseguirán as brancas chegar ás casas clave? Deixade en comentarios as vosas solucións. E por último, imos cunha posición coa que non sei falar coa que hai que ter moito cuidado. O peón de cabalo en sexta fila. E diredes, está en quinta fila. Sí, sí. Pero cando avanza a sexta fila é cando hai que ter cuidado. Por que? O peón quita h7, o rei quita g8 e o rei quita g7. Afogado. Se o rei estivese en e7, o peón estivese en f5, o rei estivese en g8, simplemente poderíamos avanzalo sin ningún problema porque o rei negro tería columna h para mover. Pero aquí non vale porque é afogado. Que pasa entón? Ao final son tabuas? Non. Porque como vos dixen, hai dúas formas de gañar co peón en quinta. Ou ben avanzando co rei e tirando o peón, que co peón de cabalo non funciona, a non ser que se avance con xaque, porque é afogado. E a outra forma de gañar é gañando a posición unha vez o peón chega a sexta. Aquí o peón chega a sexta e temos a posición. E cando o rei se aparta, xa podemos expulsalo e chegar a última co peón.
Em, un saúdo. A semana que ven continuaremos con outra clase de finais. Eu son dos que pensa que o máis importante ao principio é estudar finais máis que comezar por aperturas, porque ao final as aperturas son variantes concretas que se estudan e os finais em, e nos finais é máis importante a comprensión que a memoria. Entón, ao principio iremos con moitos finais e deixade un comentario se tedes algo que aportar. Deixade comentarios ca solución se vos interesou facer os exercicios. E ata o xoves que ven. Un saúdo.